Despois do éxito acadado en Fitur, a Mancomunidade do Salnés presentou na comarca o seu novo vídeo promocional da variante espiritual. Un spot que busca transmitir os sentimentos que xorden ao percorrer esta ruta. É unha mensaxe de filosofía de vida, escenificada no Camiño de Santiago, que moitos peregrinos se sentirán identificados con cada un dos conceptos que refletimos, como, por exemplo, a felicidade, a esperanza, a amizade, a liberdade, o tempo, vivir. Estamos seguros de que este vídeo non vai a deixar indiferente a nadie, como acaba dicindo o vídeo e que o resumo do que pretendemos, elixan o seu destino, decidan a súa meta e comencen o seu camiño. Para transmitir estas sensacións, o vídeo mestura paisaxes, música e narración. Combina esa parte emocional, esa parte de filosofía de vida, cunha parte descriptiva pero sen palabras. A parte descriptiva son imaxes dos nosos principais recursos, da nosa natureza, do que podemos atopar aquí. O acto de presentación tivo lugar en Ribadumia e contou con representantes da Mancomunidade do Salnés, do Concello de Pollo e co alumnado do Obradoiro de Marketing do organismo comarcal. Dende Ribadumia destacaron a importancia destas promocións para incentivar o turismo na comarca. É unha variante que ten un aporte económico, turístico, moi importante. Eu creo que todos temos que traballar porque a promoción que é fundamental para que ano tras ano, día tras día, poidan pasar por aquí distintos viandantes, xa non solamente da comarca, sino de... Isto hai que levar a outros puntos, non? Da comunidade autónoma, de España, e incluso de unha maneira tamén internacional. Máis de 10.000 peregrinos percorren ao ano esta ruta xacobea, uns visitantes que chegan de 55 países diferentes. Os traballos da Mancomunidade están enfocados a aumentar esta cifra de visitantes, especialmente de cara ao Xacobeo 2022.